Queda aprobada a composición de los comités. O noso obxectivo é que ti vivas mellor. A nosa meta é a túa libertad e benestar. Por iso confía no Partido do Progreso e da Prosperidade. Confía no Partido Popular de Galicia porque é o partido que máis se parece a Galicia. Posto que ningunha persoa en España ten máis dereitos que outra. Son as ideas galeguistas que nos unen. De que é posible entre todos salir da situación económica e da situación política na que está a vivir Galicia. ¡Vamos a por ellos! ¡Vamos a por ellos! Vale. Ahí vamos. Los de Oleiro. Obtida a maioría absoluta, proclamo elixido presidente da Xunta de Galicia a don Alberto Núñez Feijóo. Prometo ser fiel ao meu mandato como presidente da Xunta de Galicia. Observar e facer cumprir a Constitución, o Estatuto de Autonomía